Ana e Raúl recollían esta tarde unha das últimas cestas da campaña de Nadal de Aech, despois de que Ana saíse gañadora no sorteo celebrado onte. Bueno, de quen foi a idea de coller, cubrir a papeleta e botala na furna? Dos dous. Sí? Soledero facer moi a menudo? No. Non me digas que foi a primeira vez que fixestes e tocou. Sí. Cantas papeletas botaches? Bastantes. Menos mal, porque se só chega a ser unha, menuda suerte, non? Sí. Bueno, non sei se biches o que hai na cesta, que é o que máis che gusta? Aquela botelliña que hai ali. Unha botelliña pequena que hai aí. E turrón de chocolate creo que tamén leva. Gusta vos o... A ver, a ti gusta o turrón de chocolate? Sí. Moito. Moito, moito. E que Sí. máis che gusta das navidades? Os regalos. O Papá Noel e os Reyes, non? Sí. E a ti tamén, supoño. Sí. Bueno, pois a ver se tedes moita suerte co Reis e vos traen moitas cousas. Tanta suerte como tuvestedes ca cesta, vale? Gracias. Este Nadal ten premio. Merca enchantada nos comercios do Centro Comercial Aberto Ribeira Sacra e participa no sorteo de 15 cestas de Nadal e 2 vales de 250 euros. Os sorteos, como sempre, en Tele20. Mercar en Chantada este Nadal ten premio da man da Asociación de Empresarios de Chantada e o Centro Comercial Aberto Ribeira Sacra. Procedemos ao sorteo da cesta de Nadal de Aech de xoves 29 de decembro. E o gañador é André, co número 58.660. Noraboa, André, xa sabe que estas papeletas quedan todas po segundo vale de Aech de 250 euros. Este Nadal ten premio. Merca enchantada nos comercios do Centro Comercial Aberto Ribeira Sacra e participa no sorteo de 15 cestas de Nadal e 2 vales de 250 euros. Os sorteos, como sempre, en Tele20. Mercar en Chantada este Nadal ten premio da man da Asociación de Empresarios de Chantada e o Centro Comercial Aberto Ribeira Sacra.